O comezo das clases deixa ao descuberto un dos problemas cos que se atopa o alumnado do Instituto Armando Cotarelo Valledor de Vilaxoán, o mal estado e o perigo da Rúa Meixeiras. Máis dun centenar de estudantes transitan cada día por unha vía que alterna tramos en beirarrúas con outros onde a maleza obriga os estudiantes a camiñar pola estrada. Botar un vistaciño o que temos aquí, que as poucas beirarrúas que hai, como se poden ver, están cubertas de maleza, e os nenos pasan todos os días ao instituto e co tráfico que conleva o seu perigo. As poucas aceras e a ausencia de aceras, porque se a cámara enfoca para ali, de aí para diante non hai aceras, o único que hai son malezas, camións, como se ve ahora mesmo coincide que sale un tráiler de Torró, pero tamén está a grúa regueira, a hora punta están os autobuses, os profes, os papás, coches en abundancia, os nenos por aí sin aceras. O perigo aumenta especialmente na curva da Rúa Meixeiras previa a intersección coa avenida de Cambados. O estreitamento do xiro, unido a ausencia de beirarrúas, provoca que peóns, coches e autobuses teñan que cederse o paso. E ancheas a poder ser esa entrada e saída, que saen autobuses, saen camións, e é un acceso moi complicado. É que se me dis, vai para dúas casas, que bueno, que tamén, que hai que arreglalo, pero é que esa entrada vai po campo de fútbol, pa gardería, po instituto. Quero dicir que teñen aquí unha chea de cousas e non hai ningún semáforo, ningún paso de peóns na carretera general, que bueno, vale, non é do Concello, pero terán que solicitar que o poñan aí, o paso de peóns non donde está, por exemplo. As veciñas piden ao Concello que arranxe a rúa e que mentres non o faga envía un garda a regular o tráfico. Entonces, pois, polo menos que manden unha policía local que este aí vigilando, pero que a manden, porque tamén a mandan para o cole dos pequenos, e si, hai xente que fai moi ben o traballo, pero hai xente que a veces pois está ocupada noutros temas e non chega a tempo e sigue habendo perigo. Pois eso, que veña a policía local nas entradas e nas salidas, mentras non se fan as aceras, e mentras non se limpian todas as beirarrúas que están cheas de maleza. Segundo as veciñas, a situación é aínda máis grave cando o tempo empeora e máis coches circulan pola vía. Advirten que é necesario que o Concello tome medidas canto antes porque cada día se está poñendo en perigo a máis dun centenar de menores.